Bueno, pues nada, hoxe presentamos a todos os temas nacionais do ritmo político, que é o libro o último libro publicado que había algo que podía cara que o último libro de Manuel Fox, pero estamos todos vamos a intentar cuidar os tempos por aquí no tempo as cousas que problemas que estamos aquí. Eu, a verdade, estou nunha situación un pouco contradictoria, porque teño unha relación de moito afecto co autor, bueno, seguro que os componentes tamén, pero no meu caso, claro, vexome entre, insisto, unha contradicción, unha é de falar do núcleo do libro, que para o que non estou convidado, e outra falar sobre o autor, que sei que é algo que vai incomodar profundamente, que tampouco non vou, pero o que é certo é que mesturando ambas, hai un paso comunicante que é un libro moi personal, unha perspectiva moi personal, na hora de observar o país, na hora de observar a historia do noso país local. É difícil non atopar posiciones moi concordantes entre a personalidade de Foxo e a súa maneira de presentar a tarefa intelectual que aquí plasma no libro. Eu creo que este é un libro que mostra de moita honestidade intelectual. Cando alguén lee un libro que ten tantas citas, que se citan tantos nomes, o autor a procedelo para seducirse, para apropiarse de ideas. Isto non me ides atopar aquí, de feito, que fai un achegamento bastante, como pouco curioso, figuras que foron controvertidas dentro da historiografía máis militante do país, da historia do nacionalismo, como, bueno, o propio Piñeiro xa non sai tan preparado como habitualmente, figuras así, que falei tamén dunha obra que parece consecuente, non é revisionista con esas críticas, pero sí que busca atopar aqueles puntos en común, como que pasou que compartimos a tarefa común da defensa do país. En segundo lugar, creo que é un libro tamén consecuente, porque con Foxo temos unha diferencia de idades, pero temos unha amizade común moi digital, que falamos por WhatsApp todos os días, e é unha cousa que atravesa moito a nosa conversa, unha preocupación compartida sobre o feito de que non se realiza, temos un sistema editorial, un sistema literario que é rico, que é frondoso, que é plural, pero que, sin embargo, é pobre a hora de abordar os temas do país. É certo que se hoxe veniste aquí, por exemplo, para que un investigador estranxeiro, un turista, pero se mañá un galego ou unha galega quixese ir a unha biblioteca, unha librería, a ver que libros se publicaron sobre aquelas cuestións que produxeron a sociedade galega, porque é certo que a producción é moi baixa, de ensaio, de pensamento político, de historiografía política contemporánea en Galicia. Entón, por exemplo, de maneira, insisto, consecuente, se participa en tantas conversas alrededor disto, faise cargo e toma partido con esta obra. En terceiro lugar, e acabo xa, creo que é exactamente que ver con un carácter moito, que é un libro positivo e constructivo, non? E creo que moitas veces a inercia da política, que non as inercias, por suposto, que nos leva a ver sempre desde unha dicotomía que ou se goberna ou se opón, ou se goberna ou se protesta, e Foxo, e aquí fai unha proposta moito máis constructiva, que ten moito que ver con o seu carácter, que chama a ser constructivos, o que si podo reiterarme no concepto, que ser constructivos independentemente do lugar en que se ocupe, non? Creo que estas cousas que comento, bueno, son pinceladas moi breves, que espero que vos axuden un pouco a utilizar nesa autora que non o coñecedes, e a coñecer un pouco, e a ver unha maneira máis personal de chegarnos a un libro que busca, como dicía antes, intervir políticamente, que non se sitúa nunha posición intelectual altiva para, digamos, respondernos preguntas aos mortais, sino que o que busca é precisamente plantear novos interrogantes para aquelas persoas que estamos implicadas de alguma maneira na defensa do país e na construcción de un proxecto colectivo. E nada, vou ceder agora a palabra a Mercedes, que é conselleira aquí na Coruña e deputada, e o que é máis importante, socia desta Santa Casa. Moi bo serán, moitas grazas pola introducción.
como socias, como público na maior parte das ocasións, porque sempre digo que esta é a auténtica Consellería de Cultura desta cidade, é unha programación inmensa e intensa que non nos dá tempo a aproveitar como nos gustaría. Por suposto, vos dar a todos e a todas, por acudir a este convite que nos fai Manuel López Pozo, compañeiro e amigo. Teño que dicirvos que viña moi tranquila, un pouco apurada incluso, pero ao entrar aquí sentí como que me entraba certo nerviosismo, por moitas cuestións. Seguramente non fui consciente ate o momento de entrar nesta santa casa, como digo o compañeiro Dani. E é que me decatei de que me invadía unha certa admiración. Vou estudiar, vou facer perfectamente o que me mandáis. Me dixo, non se fala do autor, eu non vou falar do autor para nada, vale? Pero sí que me dei conta da profunda admiración que sinto neste momento, pois porque converse a admiración polo autor, pola persoa e polo escritor, que teñen esa fortuna de ler periódicamente, polos compañeiros de mesa, polo que tamén sinto unha profunda admiración, e tamén polo público, entre os que hai persoas para mí moi importantes que me axudaron a conformar como unha muller nacionalista nesta cidade. Por lo tanto, é unha admiración inmensa que grazas que sinto e que grazas a eles e a elas, pois hoxe estou aquí falando neste libro de Manuel López Pozo. Eu leo con profunda alegría os artigos de Pozo, que van chegando periódica puntualmente. É unha alegría, porque sabes que sempre vas entrar nun momento en que de verdade vas entrar na lectura e vas a ir da lectura moito máis rica, sendo outra persoa, con outro prisma complementario. Por tanto, cando recibí este convite, cando soube de que se sacaba este libro onde recopilaba unha serie de artigos, unha escolma, que parecía foi inmensa. Sabía que ia ser unha lectura para min necesaria. Sempre as lecturas de Pozo son necesarias, porque, como digo, sempre saes enriquecida da súa escrita. Neste libro pides o que eu atopei, eu vou falar do que eu vi, do que eu li, do que eu sentí, logo cada quen, unha vez que o lea, pois partillará ou non. Eu o que recoñecín é o estilo propio de Pozo, porque ten un estilo propio moi característico, un estilo reflexivo, directo, efectivamente nada elevado, sempre falándoche de ti a ti, con unha profunda argumentación, con solvencia, con rigor histórico, con unha acreditación de todo aquilo que vai enfiando con as súas palabras, e todo isto combinado con un certo estilo íntimo, porque moitas veces nos seus artigos, e aquí vese nos que se compilaron para construir este libro, vese moi ben, Foxo non foxe. Entón está sempre o coñecemento, ou a lectura, ou a investigación, a reflexión, e tamén está a parte máis persoal, máis íntima dunha persoa que non fala desde fora, senón que fala desde dentro, que coñece perfectamente a evolución da construcción da construcción sempre permanente en marcha do nacionalismo desde os anos 60, 70, que estivo aí e, por tanto, sabe do que fala. Ten a súa mirada, ten a súa visión e ten tamén a súa argumentación positiva, porque é unha persoa evidentemente curiosa, que se preocupa por saber e por ler o que outros dixeron, pensaron ou escribiron antes. Por tanto, eu aquí reencontrei o Foxo que leo sempre con suma atención e tamén, podo dicir, con admiración. E a pregunta que eu me fixen antes de entrar na lectura, ainda que a verdade é que o título é primeramente definitorio e definitivo, e creo que fala do que efectivamente hai aquí dentro, a primeira pregunta que eu fixen é que é realmente a construción da nación desde o realismo político. E un pouco as respostas ás que fui chegando a medida que fui lendo é que é sobre todo un convite a coñecer, a querer reflexionar
e tamén a querer soñar outra Galiza outra realidade para Galiza que é absolutamente posible. Creo que ese convite a coñecer, a reflexionar e a soñar, a imaginar outra Galiza posible é o que sustenta un pouco o a mí me pareceu que enfiaba os diferentes artigos que aquí están escolmados. Que me pareceu que tamén este libro, como sentín eu, como unha toma de terra. Esta toma de terra que nos axuda a ver a evolución do nacionalismo galego en permanente construcción, en evolución, reevolución, desde máis ou menos desde a preguerra, do Partido Galeguista, fundamentalmente. Non é algo cronolóxico, non hai que ser exixente, moito exixente, e obriga nos veces a ir recompoñendo as pezas do puzzle. Máis ou menos podemos dicir, desde o Partido Galeguista a todo o que aconteceu na ditadura, desa chamada transición, neses 4 anos gloriosos para este país, onde realmente houve un goberno transformador, porque estaba aí o liderando áreas importantísimas, e o que é tamén a actualidade, porque aí tamén están enriquecidos, con ese percurso histórico tamén están xa os tíos de actualidade, os nomes propios que están neste momento liderando o proxecto nacionalista e nomeadamente dentro do bloque nacionalista de galego. Aquí está o referente de todos eses tempos, referentes dos que temos que sentir moito orgullo, como eu tantas veces nos di, e tamén os antagonistas. Por lo tanto, como decía antes, hai ese coñecemento das diferentes perspectivas das situacións e logo, cada quen reflexiona e tira conclusións. O que é tamén este libro é unha escrita, para min, profundamente honesta, porque tamén é autocrítica. Non é un panexírico da evolución, da construcción do nacionalismo, sino que hai tamén crítica e autocrítica. E logo tamén cada quen tira as súas propias conclusións. Gusta de reivindicar aquilo que se fixo ben, aquilo que fixemos ben ao longo da historia, e tamén pon enriba da mesa aquilo que, se cadra, visto con perspectiva do tempo, deberamos ter feito mellor. E a mí isto me parece moi importante, porque se só nos centramos e nos obsesionamos con aquilo que naquele momento se fixo mal ou saiu mal, non vemos todo o que se fixo ben, con todo o traballo, o sacrificio, o compromiso de outras persoas que deixaban o último camiño para que saíse. E eu, como intento sempre mirar a parte positiva, porque creo que é un motor e un músculo que necesitamos para avanzar, pois creo que aquí, por iso hai esa honestidade, eu percibo un escrito honesto, porque está recollida aquela reflexión de que ben fixemos aquí, e aquí igual debemos dar unha volta, ou visto desde hoxe, pois valoremos si debemos de manternos nas mesmas posturas ou debemos mudalas ou aceptar outro tipo de flexibilidade. Creo tamén que este libro é unha escrita solidaria, e é solidaria porque precisamente reivindica eses momentos e eses nomes propios que injustamente ou non foron debidamente valorados ou non foron sentidos. E iso é algo no que eu creo que temos que ainda traballar moito mellor. Di esa canción de Mondra tan fermosa que se titula Querer se ben, creo que nos temos que querer e que además nos temos que querer ben, porque desde logo desde o amor sempre é moito máis fácil e moito máis posible conseguir todos os objetivos por difíciles, complexos ou lonxanos que poidan ser. Por lo tanto, aquí hai tamén un recoñecemento a moitas voces, a moitos nomes propios e a moitos momentos que, desde logo, como nacionalistas temos que ter moi presentes e temos que valorar. Creo que tamén as páxinas deste libro son pegadas, vas lendo páxina a páxina e vas avanzando e percibindo as pegadas que o nacionalismo galego deixou e impregnou o país ao longo da historia, que sin nacionalismo galego hoxe Galiza sería outra cousa e sería ainda moito peor, e que desde logo cando o nacionalismo galego intervén na política e no goberno do país, Galiza avanza, transfórmase e mellora. Creo que isto é unha prova empírica que a historia xa nos deu algunha oportunidade para contrastar a nivel nacional
pero que tamén temos a nivel local, en moitos gobernos, na administración local, sexa Allariz, sexa Carballo, que están tamén aquí. Ninguén dubida a estas alturas de que un goberno nacionalista nestes dous concellos é precisamente o que explica que sexan dos lugares referentes aquí e fora de aquí. E logo estas páxinas tamén son unha reivindicación. Unha reivindicación tamén parece moi importante ademais nesta altura, que é a unión entre o ideario e a acción política. O mellor que nos pode pasar é ter a oportunidade de poñer en práctica o que é a acción política e ideario nacionalista. Porque cando ponemos en práctica, insisto, a sociedade mellora, avanza, o país, un concello avanza. Creo que este libro, ademais, é unha demostración moi importante de algo que debemos ter sempre presente, que é que o nacionalismo galego non é flor do día, non é algo que chegou de repente, non é un virus estacional, ni moito menos, senón que é algo moi enraizado no noso país, que vimos de lonxe e que imos, ademais, até moito máis lonxe, porque entre todos e entre todas estamos, ademais, construindo un movimento nacionalista e unha conciencia nacionalista cada vez máis forte. E por iso, neste sentido, creo que neste libro hai dúas miradas. Unha mirada diacrónica e unha mirada sincrónica. A primeira, a diacrónica, é a que nos fala na sucesión de nomes propios, de épocas, de etapas históricas que aquí se van recollendo e ademais entrelazando, porque xa digo que non é unha serie cronolóxica lineal, ni moito menos. O que percibimos aquí é un nacionalismo con raíces firmes e moi chantado no país. Un nacionalismo tamén integrador, inclusivo, de brazos abertos, permeable e, ademais, con capacidade de se adaptar e de se adecuar ás necesidades da sociedade en cada momento. Porque é imposible un proxecto, un ideario, un plano de accións estático que pode responder moi ben a un momento determinado, pero non a outro. E creo que esa capacidade de evolucionar é algo que aquí, nestes sentidos, tamén está perfectamente constatado e, ademais, é necesario que sexa así. Se realmente queremos ser unha ferramenta útil para a sociedade, temos que estar moi ao pé da sociedade de cada momento, falar e falarlle como ela fala e coas ferramentas que utilizar todos os días. E esa mirada sincrónica, como decía en segundo lugar, a diacrónica e a sincrónica, é tamén unha mirada de futuro, unha mirada de presente cara ao futuro. Creo que é moi importante o que se conta nestas páxinas, sobre todo para aprender desde a imperfección, porque non temos evidentemente ninguén de nós é perfecta, polo tanto, as accións, as decisións que se tomaron nun momento ou noutro, pois non quero dicir que todas fosen perfectas, nin ben traídas, nin as máis adecuadas a cada momento, pero iso é fundamental coñecelo e aprender, como digo, diso, igual que de todo aquilo que se fixo con resultados óptimos, non? Se non atendemos as dúas variables, pois é imposible avanzar na construcción da nación. Pero, sobre todo, no que é mirada sincrónica, o que máis me chama a atención é algo moi recorrente na escrita e no pensamento de Foxo, é esa necesidade de que observemos ben ao noso alrededor e que comuniquemos con o noso alrededor e que transmitamos coa voz e coa palabra, coas formas e hoxe o que o nacionalismo pode facer para conseguir un maior autogoverno para o noso país. E as probas hai que remitirse que cando é así, cando está o nacionalismo e cando goberna o nacionalismo, hai máis capacidade de autogoverno e de transformación. E xa para rematar, creo que un pouco a conclusión a que eu cheguei, creo que o fío conductor, ademais, nestes artigos, é que temos unha tarefa urxente que é volver a gobernar este país. Creo que o país o necesita, creo que o país o merece, creo que a sociedade o merece e tamén o debemos a todos estes referentes
que tanto deron e entregaron, mesmo nunha época a propia vida, para que hoxe esteamos aquí falando do nacionalismo galego en construción, pero tamén en avance. O que temos en fronte é todo o contrario que podemos querer, soñar, imaginar e estar disposto a facer as e os nacionalistas. Somos ben conscientes de que en fronte temos un Partido Popular o máis antigalego e o máis antigaleguista da historia. E se realmente queremos que Galiza sexa outra cousa, pois o que temos é que afortalar esta construcción do nacionalismo que está continuamente en marcha, en proceso, coller forzas, aprender dos referentes, ler a foxo e traballar para que este país gañe, avance e teñamos un futuro moito máis próspero do que neste momento podemos dar. Moitísimas gracias. Bueno, en primeiro lugar, moi boas tardes a todas e a todos. Contaba Manuel María que unha vez, en versión do 69, fora a Ourense pronunciar unha conferencia sobre a xeración Nós. E no público, nunha das primeiras cadeiras de diante, estaba don Ramón Otero Pedrallo. Claro, ir a Ourense a falar da xeración Nós diante don Ramón Otero Pedrallo, pois é palabras maiores, non? E aquí non está don Ramón Otero Pedrallo, pero aquí están tantísimas persoas cultas, intelixentes, ilustres, que o son todo na cultura e que o son tamén na política. Aquí hai tantas figuras aí e aquí que realmente tamén impón e hai que procurar non dicir barbaridades, non? Por iso acabei vendo uns papeles que era moito mellor. Entón eu, en primeiro lugar, agradezo toda esta asistencia a este acto e agradezo de todo corazón, non? Porque o libro tampouco era para tanto público, pero agradecese, non? Igual que se agradecen as palabras que escoitei antes, que se falan verdade, pois as palabras son sempre positivas. Teño tamén que agradecerle á Asociación, á Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que nos teña acollido aquí no medio de tantísima actividade para presentar este libriño, non? A Agrupación Cultural Alexandre Bóveda realmente que cumpre este ano 50 anos, e unha cousa é crear unha asociación e outra cousa é mantela viva e con tanta actividade durante 50 anos, durante medio século. Por lo tanto, todos os meus parabéns. E eu, que era de Ortigueira, que sigo sendo de Ortigueira, que nunca frecuentei esta agrupación en actos, nada más que moi puntualmente, en 3 ou 4, eu teño que decir que daqueles primeiros ciclos que organizaba a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, con conferencias, con ilustrísimas figuras, con grandes personalidades, empezando por don Ricardo Carballo Calero, e que logo editaban uns libros como A Nosa Literatura, unha interpretación para hoxe, volumen 1, volumen 2, ou Rosalía de Castro, unha obra non asumida. A mí aqueles libros que me chegaban ao Ortigueiro, que os mercaba en Ortigueira, para mí era como estar nos ciclos de conferencias da Agrupación Cultural de Santa Bóveda e nutrime moitísimo daqueles ciclos de conferencias sin estar aquí. Por lo tanto, moi agradecido a Luz tamén, que estuvo pendente da organización deste acto, e moi agradecido ás 3 persoas que me acompañan nesta mesa, que é tamén un auténtico luxo. A Dani, teño que dicir que eu con Dani coñecino na Diputación e as grandes tertulias e debates que mantiña con Dani era cando coincidíamos que íbamos aos servicios, ao servicio, e entón ali mantiñamos debates non acalorados, senón eu ao mellor, perdona, porque seguramente que contigo era un pouco paternalista, doume conta, non? Pero bueno, sempre me pareceu un rapaz moi lúcido,
e un moi bon rapaz. E eu, onde hai unha moi boa persona e ademais encima é lúcida, bueno, é que eu aprecio e o admiro, non? A Mercedes Queixas, creo que, ainda que sou vendela desde hai 1000 anos, a Mercedes Queixas, creo que cando coincidimos con ela, foi nunha viaxe que fixemos sobre Ourense, con Saleta, no coche Saleta, pero conducido ti, que fóramos participar nunha especie de mesa redonda, algo así, sobre a obra de Manuel María, esa morrera Manuel e tal, non? Entón, eu creo que foi a primeira vez que pude conversar durante todo o recorrido até Ourense e o regresar, con Saleta falando moito, tamén polo medio, pois con Mercedes. E logo, bueno, pois xa seguín en todos os seus traballos de investigación, de literatura, todo o seu traballo na asociación de escritores, e non me vou enrollar, pois non me enrollo moito. E bueno, e aquí, pois é un dos nosos referentes, non? Eu aí falo no libro dos nosos referentes, de que estamos, debemos de estar sempre orgullosos de todos eles, todo eso, ao mellor citei solamente os que eran máis históricos, no sentido de que eran xa dos anos 60, o Quim naceu no 59, pero realmente a trayectoria política de Quim, de Anxo Quintana, empeza a partir dos 76, 77, entonces ao mellor non aparece aí nese capítulo, pero sí que no libro hai un capítulo dedicado ao goberno, á experiencia do goberno bipartito, dedicado tamén a él e a Alfredo Suárez Canal e outro, por lo tanto, él tamén creo que está moi presente no libro e eu sempre lle tuve moito aprecio e cariño, non? Por lo tanto, cando falamos de facer unha presentación en Coruña, tamén pensei nel e non tardou nin un segundo en decir que contara con él. Que, por certo, teño que decir que ademais teño que agradecerlo porque rompeu o talón de Aquiles e anda aí unha carne inmobilizada e pese a todo está aquí, non? Que eu xa lle dicía, quédate na casa, o problema é que se ven máis de 20 personas, como lle justifico? Porque o resto de 20 personas para diante veñen por ti seguramente. Entonces, claro, que cheguen aquí non vai a ser que se vayan todos, non? Bueno, entón, moi agradecido a todo este público selecto e culto que está aquí, que moitos os coñezo por nome propio, e moi agradecido ás persoas que me acompañan na mesa. Se me permite, imos viaxar moi fugazmente ao ano 1931, que é, como ben saben, o inicio da Segunda República e, por lo tanto, hai uns feitos que todos e todas vostedes coñecen perfectamente, que eu non vou aquí descubrir nada, pero que eu simplemente vou a tratar de rememorar para enfriar o meu discurso que logo dará tamén pé a que o propio Quintana faga a súa intervención máis actualizada. Primeira data, 12 de abril de 1931. Foron as eleccións municipales. As eleccións municipales supuxeron o final da monarquía e supuxeron tamén un tempo novo. Había unha persona que quería estar hoxe aquí, pero eu que insistirlle que non anduvera aos seus 90 e pico de anos de noite pola Coruña, que era Manuel Hermida, que todos ustedes coñecen. Manuel Hermida é un neno da República, un neno feito coa ilusión da República, non? Segundo, 14 de abril, empeza a proclamarse a República en diferentes lugares. Terceiro, 28 de xuño, celébranse as eleccións xerais ás Cortes Constituíntes. Naquel sistema electoral que había entón tan complexo, de listas abertas e de maiorías e minorías, Galiza, por primeira vez, acada 4 diputados nacionalistas. 4 diputados nacionalistas que son Antón Vilarconte e Ramón Suárez Picallo pola Orga, Castelao pola candidatura galeguista de Pontevedra e Ramón Otero Pedrallo polo Partido Nacionalista, chamaban así, o Partido Nacionalista Republicano de Ourense. E un último feito a ter en conta. Entre agosto e decembro de 1931 debátese o texto da nova Constitución Española, que será aprobada, como ben saben, o 9 de decembro dese mesmo ano. Bueno, pois neste contexto político, neste contexto dos primeiros anos da República, os nacionalistas de Cataluña, Euskadi e Galiza comezan a impulsar
cada o seu proxecto de estatuto de autonomía, antes incluso, por tanto, de que se inicie o debate parlamentario sobre o texto constitucional. No caso galego, concretamente, o Seminario de Estudos Galegos encarga a elaboración dun anteproxecto de estatuto de autonomía a Lois Tobío e a Ricardo Carballo Calero, ao que tamén se lle engade un estudo económico que fai Alexandre Bóveda, que é o estudo sobre o aspecto fiscal da autonomía baseado precisamente nos orzamentos xerais do Estado do 1930. O anteproxecto do Seminario de Estudos Galegos publícase o 6 de maio de 1931, é dicer, antes da celebración das eleccións xerais. E no seu primeiro artigo di: Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. Poucas semanas despois, o 4 de xuño, o sector galeguista da Orga, a Federación Republicana Gallega, na que militaban moitas das figuras procedentes das Irmandades da Fala da provincia de Coruña, tamén de Lugo, pero fundamentalmente da provincia de Coruña, que se sumaran en setembro do ano 29 á Orga, convoca unha asamblea aquí na Coruña, no Teatro Rosalía de Castro, para debater a cuestión estatutaria. E nesa asamblea van coincidir de novo tanto os irmandiños que se foran con Casares Quiroga, os irmáns, nada menos Antón e Ramón Vilar Ponte, Manuel Luis Freire ou Lois Peñanovo, entre outros, como os irmandiños que representaban os diversos grupos nacionalistas e galeguistas que nese momento había no país. Estamos a falar de Vicente Risco, de Otero Pedrallo, de Castelao, de Valentín Andrade, de Lois Tobío, de Ramón Cabanillas, de Filgueira Valverde, de Alexandre Bóveda, de Víctor Casas, que xa estuvera en Orga e xa abandonara Orga, e, ademais, nesa Asamblea de Coruña van estar no Rosalía de Castro representantes de emigración como Antón Alonso Ríos, que preside ademais a Asamblea, ou como Ramón Suárez Picallo. Por certo, Ramón Suárez Picallo, cando entra nesa Asamblea, ninguén o coñece. Acaba de chegar da emigración, ninguén sabe nin como é Ramón Suárez Picallo. E resulta que cando remata a Asamblea sale proclamado por aclamación candidato a ser diputado. É dicir, era tan brillante tamén Ramón Suárez Picallo que se fixo naquela propia Asamblea co apoio e con toda a aclamación de todos os existentes, que todos eles eran brillantes, lúcidos e personalidades. Na Asamblea presentanse 4 propostas de estatuto. Os nacionalistas, non vencellados a Orga, achegan a Asamblea o anteproxecto do Seminario de Estudos Galegos, pero Lois Peñanovo, que tamén era moi inteligente, moi hábil, logrou que se debatera solo o proxecto que presentaba a propia Federación Republicana Galega. E nese proxecto, que non era, repito, do Seminario de Estudos Galegos, senón o da Federación Republicana Galega, dicíase que Galiza é un Estado autónomo dentro da República Federal Española. O que estaba mal. Finalmente, a Asamblea do Teatro Rosalía encomenda a redacción dun novo texto de estatuto e tras as eleccións do 28 de xuño, concretamente o domingo 12 de xullo, reúnese aquí mesmo, aquí non onde estamos agora non, pero neste edificio, no antigo edificio do Círculo de Artesáns, un grupo de diputados galegos pro-autonomistas, entre os que está Castelao, que se compromete a defender con todos os seus medios a autonomía integral de Galiza. Seguramente, cando dixen autonomistas, a ver, xa se quebrou aquí a cabeza, porque non queremos asociar moito a Castelao. Pero que significaba autonomía integral para o nacionalismo de entón? Autonomía integral para o nacionalismo de entón, para os nacionalistas como Castelao, como Bóveda e como todos aqueles, significaba a creación dun Estado galego propio, con autonomía fiscal, dentro dunha federación española ou no seo dunha confederación ibérica, incluído, lógicamente, Portugal. Tras aquela asamblea que se celebra, repito, aquí no Círculo de Artesáns, que preside Antón Alonso Ríos,
e que ten ademais como secretario facendo na Asamblea a Lois Tobillo, pois Castelao xa colle o tren aquí en Coruña, xa nin vai a Pontevedra, nin vai a Rianxo, xa colle o tren aquí en Coruña para facer a longa viaxe até Madrid xa como diputado. E nesa longa viaxe até Madrid, en Redondela, subes o tren Valentín Paz Andrade, que vai acompañar a Castelao para reclamar na Comisión de Actas das Cortes a súa acta de diputado, que xa saben, bueno, pues que a un carteiro dali daquela zona de Pontevedra lle roubaran as actas do escrutinio, que era onde estaban precisamente os votos para darlle a acta de diputado, para darlle os canos a Valentín Paz Andrade, que logo non se consigue, nunca o conseguimos. Nin naquel momento con Valentín Paz Andrade, nin despois con Alexandre Bóveda, nin despois con Alfredo Suárez Fernández. Nunca o conseguimos. Pero bueno, o certo é que aquela acta pertenecía legitimamente a Valentín Paz Andrade. E xa en Ourense sube don Ramón Otero Pedrallo ao tren e imaginémonos as horas e horas de conversa até Madrid. O novo proxecto de estatuto que elabora en Madrid logo un grupo de diputados volvese a someter aquí na Coruña, na Casa do Concello, esta vez a unha asamblea. E desa asamblea sai un novo proxecto de estatuto que xa se adapta ao marco do texto constitucional. Por que se adapta? Porque nese momento xa está dictaminado o título primeiro da Constitución do 31. Por lo tanto, todo ese grupo de diputados que queren que Galiza teña institucións propias, que teña un goberno propio, pois xa adaptan o texto do estatuto ao marco da Constitución do 31. Otero Pedrallo fala nesa Asamblea da Coruña en nome dos nacionalistas e deixa moi claro que, a pesar de ser un estatuto de mínimos, os nacionalistas dan o seu apoio en vendo consenso, pero só como un primeiro paso cara a un autogoberno máis pleno para Galiza. Galiza, pois, pasa de ser un Estado libre dentro da República Federal Española, que era a proposta dos seminarios polos galegos, ou un Estado autónomo dentro da República Federal Española, que era a proposta da Federación Republicana Gallega, a unha región autónoma no Estado español, que era a redacción definitiva do Estatuto. É dicir, desaparece o Estado libre, desaparece o de Estado autónomo e desaparece o de República Federal. Mais, os nacionalistas non se desvencellan do proceso estatutario. Renuncia aos principios políticos ou realismo político? Obviamente, realismo político. Aínda con todas esas limitacións, o nacionalismo converte a consecución do Estatuto de Autonomía no seu primeiro objetivo político. Para que? Para que Galiza teña institucións propias, para que haxa un sistema político galego, para que o país avance cara ao autogoberno, para que Galiza, en definitiva, teña o mesmo estatus político que Euskadi e Cataluña. E faino sin renunciar á defensa da República Federal e á defensa do dereito de autodeterminación. De feito, o 6 de decembro fundase o Partido Galeguista en Pontevedra, 3 días antes de aprobarse a Constitución, e nos seus principios políticos recollese o dereito de autodeterminación. Estamos, pois, diante dun nacionalismo galego que non renuncia en ningún momento a defender os seus principios políticos, entre os que está o dereito de autodeterminación ou o objetivo da República Federal, pero que participa activamente en todos os debates que se celebran. Convoque que nos convoque. Aquí, no Círculo de Artesanos, no Concello, no Teatro Rosalía de Castro ou en Madrid. Que acepta tamén o principio da realidade. É un gran principio, que non figura nos principios políticos casi nunca. Pero o principio da realidade, que é que o marco no que ten que concretarse o Estatuto de Autonomía é da Constitución do 31, xa non é o da Constitución Federal, é o da Constitución do 31, con todas as limitacións competenciais que consagraba o texto constitucional e con requisitos legais que exixía tramitar o Estatuto, que eran rigurosos. Un nacionalismo galego que aparca de momento as súas aspiracións máximas e que practica a flexibilidade táctica para conseguir que un número suficiente de partidos políticos aceptase o proxecto do Estatuto do 32. Un nacionalismo galego que ten moi en conta, lóxicamente, a correlación de forzas,
falamos de 2 diputados nacionalistas que non pertenecen á Orga. Eran solamente 2, Castelao e Ocero Pedrano, pero eran 47 diputados os que se elixían por Galicia, 2 de 47. Esa era a correlación das cousas. E, sobre todo, estamos diante dun partido galeguista que sitúa as necesidades políticas do país, o que o país precisa, por riba dos intereses do propio partido. Un partido que nese momento está iniciando aínda a súa construcción, que está, por decirlo de alguma maneira, na súa infancia política. Isto, para mí, é o realismo político. O título, o libro podría titularse simplemente A construcción da nación, e valería, e podría titularse simplemente Desde o realismo político. Son como 2 títulos que van en uno. E ese realismo político creo que vai que exercer sempre con os brazos abertos, como antes tamén comentaba Mercedes, cos brazos abertos e para todas as persoas que senten e defenden este país desde diferentes sensibilidades. Todos e todas nós, os que estamos aquí e incluso os que agora están pasando por a rúa, temos un país por medio. Só precisamos unirnos na defensa política do país. E remato cunhas palabras de Francisco Carballo, a quen lle dedico o último artigo deste libro, que é un artigo de ciencia e ficción política, pero un artigo que Carballo, ademais, cuido dos no seu día en Sermos Galiza, cando xa estaba en Salamanca, ferido de morte. Francisco Carballo, a quen tanto lle debemos o país, e desde logo todo o nacionalismo, comparando a posición política do nacionalismo galego dos anos 70, no que ele participou activamente, como ben sabedes todos e todas, coa do nacionalismo dos anos 30, decía o seguinte: no 31 saiu unha autonomía que non era federal, pero os nacionalistas aceptaron, explicaron a súa decisión e asumírono. Nós, na transición, estábamos na mesma postura ideolóxica que os nacionalistas galegos de 1931, pero fomos menos flexibles que o Partido Galeguista da República. Sobre isto vai este libro. E eu só quero decir que espero que non os decepcione moito, que os convide a pensar serenamente como temos que traballar no presente para construirnos o futuro do país, desde o nacionalismo galego do século XXI, que xa non é o século XX, nin siquiera o de 1980, e, ademais, na sociedade galega de hoxe, en un momento político, nuns tempos de regreso ás ideas do fascismo. Pero sí que temos que intentar tecer ese país, construir outro futuro, aquel futuro que xa levaban no corazón e nos seus ideais tantas mulleres e tantos homes que pagaron por súa vida, por represión ou por exilio, a loita pola democracia e por Galicia. Alexandre Bóveda, o primeiro. Moitas gracias. Bueno, pues boa tarde. Moitísimas grazas a Puxo, os realizadores do acto, por terme convidado e que só sepa todo o mundo o que estaba previsto que acabara, fose non eu, que era o lógico, pero de paseo de última hora, un home disciplinado como eu, acabou perdido o país. O libro, sobre todo, é un exercicio de valentía, dende o título inicial. O título inicial só fala do realismo. O realismo do nacionalismo galego ten máis mente. Non somos máis de, se somos realistas, tiramos o imposible. Entón, falar e introducir o realismo como concepto político, intentar integrar na cultura política do nacionalismo e darlle a eso tamén unha expresión máis alá do seu nome, ten moito mérito. Ademais, neste momento é
tremendamente necesario. Poderíase por nacionalismo ou por outros objetivos, pero todos sabemos o que quere decir Foxo xa dende as primeiras páxinas do libro. Di: os últimos 50 anos constituyen unha experiencia histórica que oxalá ativesen as persoas que protagonizaron o nacionalismo galego nos anos 70. Aquelas e aqueles dirixentes da UPG, do PSG, da NPG, forxados no combate contra a ditadura, nin siquiera tiveron tempo para aprender como actuar no novo escenario político que se abriu no ano 75. Por iso, calquer mirada crítica que nos fagamos aquí sobre o nacionalismo galego, na transición, sempre a faremos dende a máxima comprensión, e xamais co ánimo de reprochar unha práctica política concreta, nun momento determinado, as persoas que deron ao seu país o millor da súa mocidade. Foxo demostra, a parte de ser educado, ser unha persoa agradecida, pero colócanos tamén, ou nos colocan a mí, e creo que o meu papel aquí é, se cabe, non tanto como matizar, pero sí trasladar a valoración que eu mesmo como parte protagonista de algún deses episodios, con moitos e moitas dos que están aquí, pois puderon ver e, por tanto, valorar in situ. Hai unha parte do libro, varios dos artigos, fai incidencia sobre algo que efectivamente todos os que estivemos na política nacionalista nas últimas décadas sempre votamos de menos e consideramos unha grande eiva non buscada por nós, pero que tivemos que lidiar, que foi esa felda histórica que houve entre o galeguismo histórico e o nacionalismo contemporáneo. Nós non tuvemos a oportunidade de pasear polas ruas cos dirixentes do Partido Galeguista e que les explicaran que agora nos tocaba a nós empezar unha nova andaina. Non sabedes o que eso significa, por exemplo, eu sempre digo así con certa envexa, non? Ao Partido Nacionalista Vasco, que presentou nas súas primeiras eleccións de país a xente que estivera na Segunda República e que aguantara o partido durante todos os 40 anos de estividade. Nos non éramos eso, nos non podemos vivir esa experiencia histórica e aproveitarnos dela. Nos temos que crear algo novo. E temos que crear algo novo cando ninguén esperaba que se creara. Porque a pesar de toda a nosa base histórica, non é que houbera aquí un grande movimento económico, social, que pedira no ano 75 cas máis dereita e con manifestacións pola rúa de que houbera unha forza política galega que o representara. Fixémonos o que mo fixo, as mulleres e os homens que o fixeron a través dun análisis científico correcto da realidade do país. Fixérono a través dunha convicción ideolóxica inquebrantable e fixérono con un enorme voluntarismo, sin o cal sería imposible que chegáramos ata onde chegamos. Equivocámonos. O raro sería que non nos equivocamos. Eu a veces penso que foi unha milagre, que nos recordan a construcción do nacionalismo contemporáneo organizado. Fai muitísima ilusión que este aquí o portavoz nacional da primeira organización política na que eu militei aquí o compañeiro Lois de Aguilar, que les recorden aqueles anos, que les viviron aqueles anos, poderían contar a vivencia dun grupo de persoas pequeno, que dedicaron non a súa vida e o tempo que dormían a intentar construir un proxecto político propio para o país, dende a convicción non de que a eles se facía falta, sino dende a convicción de que ao país
era imprescindible. E así se fixo. Equivocamos muitísimo. Pero tamén acertamos en algunhas cousas. O nacionalismo galego afirmou, defendeu, hasta a extenuación, a necesidade que para que o Estado español se dera un proceso auténticamente democrático habería que ir a unha ruptura democrática e non a unha reforma. E mantivemos eso, mantivemos a súa defensa, e quizás a equivocación que cometimos foi non darnos conta a tempo de que aquilo xa non iba a poder ser. Pero é porque somos xente moi animosa, e ainda hasta o final non nos rendíamos. Pero en esa valoración acertamos. Moitas das desgracias que hoxe temos que vivir no Estado español foi precisamente porque non se deu aquela ruptura democrática e deuse a reforma. Unha reforma que intentaba únicamente cambiar todo o que era o sistema de elección popular, democrático dos seus representantes, pero non tocar o poder. E unha cousa é gobernar e outra cousa é ter o poder. Teñen un tío, Antonio González, irmán da miña nai, que pasou os mellores anos da súa mencionidade no exilio, era membro do Partido Comunista, e cando volveu, no ano 76, 77, de Franco, vagaba sempre, e cando podía falar con él, ca decepción que él trasladaba nunha frase que dimos todo a cambio de nada. E esa foi en realidade o esquema elemental dos sucesos da transición. O Partido Comunista de España considerou que a súa legalización era a democracia en sí, e que a súa legalización e, por lo tanto, que a legalización dos partidos, de todos os partidos, e a posibilidade de concurrir a unhas eleccións, a democracia estaba consolidada. Pero nunca se falou de como se iba a repartir tamén pluralmente o poder militar, o poder judicial, o poder económico, do que ni siquiera se podía falar. E esa é a democracia que tivemos que xestionar durante todos estes anos. O nacionalismo galego nunca renegou daquele análisis que non se baseaba en conceptos ideologistas, sino nunha visión desacomplexada do que era a realidade e da previsión do que podía ser o futuro. Algún acerto tivemos. E todas as equivocacións que cometimos non foi en contra dos intereses da xente, senón en contra dos nosos propios intereses. Algún cometimos e graves, pero contra nós disparamos, non contra a xente. Fixemos algún que outro análisis que eu creo que merece a pena ser recordado. Nos definímonos como unha forza política nacionalista, entendido o nacionalismo como proxecto político propio das nacións sin Estado que pretenden autorresponsabilizarse do seu territorio e autogobernarse. Ese é o modelo político que nos defendimos. E, por lo tanto, como creemos nas posibilidades de todas as nacións do mundo de poderse autogobernar para que os recursos de cada nación se podan utilizar en beneficio dos cidadáns desa nación, porque estábamos convencidos deso, desde o primeiro momento nos declaramos como unha forza política antiimperialista, que tanto como decir, como unha forza política que non quere nin pode permitir que outro país, por moi grande e poderoso que sexa, veña a gobernar no teu propio país ou no país do lado. E foi a noso sinal de identidade, e defendímolo sempre. Algunas veces hasta nos tacharon antigos por utilizar a palabra. Pois hoxe, aí está o antiimperialismo para colocalo no espello do que estamos a ver todos os días. Por certo, teño que decirlo con unha saña sanguinaria que nin siquiera nós, que éramos imaginativos, podemos imaginarnos. E aí está. Algún acerto tivemos. Por eso tamén
o nacionalismo galego contemporáneo, seguindo as ensinanzas, senón as instruccións, porque non podemos telas, por desgracia, de un xeito directo, pero isi as ensinanzas do galeguismo histórico, defendeu sempre, tanto o nacionalismo contemporáneo como fixera antes o galeguismo histórico, defendeu sempre a necesidade de que Galiza como nación participara en un Estado español entendido como un Estado plurinacional. Nunca a nosa opción foi a opción do Estado independente para Galiza. Pero nunca cometimos o erro en declararnos anti-independentistas. Porque eso sería unha contradicción con nós mesmos. Sería unha contradicción con aquel que considera que o autogoberno é a base fundamental para entrar na posibilidade de xerar riqueza para os cidadáns. Pero tuvemos o atrevimento de explicar e explicitar con toda claridade o noso proxecto político, que era participar de Galiza nun Estado español convertido nun Estado plurinacional. E por iso, para nós cobrou tanta importancia a participación de Galiza a través dunha representación propia na política de Estado. Porque creíamos que ese era un vehículo fundamental para que Galiza pudera existir como nación. Nós nunca entendimos a participación do nacionalismo galego nas Cortes do Estado como un fin en si mesmo. O noso fin é que o nacionalismo galego goberne en Galicia, que sexamos capaces de autogobernarnos a través dun proxecto político propio, e que a nosa participación na política estatal sirva para que Galiza este presente, para que Galiza exista e, por lo tanto, sirva tamén de potenciación do proxecto que para nós se desenvolve única e exclusivamente no noso país, como corresponde a unha forza nacionalista que chegou á conclusión de que o seu país precisa de instrumentos de autogoberno para poderse defender, para poderse desenvolver e para xenerar benestar para os seus cidadáns. Por iso non somos moi amantes da unidade. Pero somos moi amantes da unidade para conseguirmos que haxa pobo detrás do proxecto político que defendemos. Para nós é fundamental sermos capaces de utilizar o realismo, pero sobre todo a capacidade dialéctica, para darnos conta de que nós, como proxecto nacionalista, non podemos reducir a nosa actuación política aos estritos marcos da nosa propia organización ou do noso propio ámbito social. Hai poucas forzas políticas no Estado e en Europa que sexen capaces de xenerar proxectos sociais de participación plural tan grandes e tan consistentes como os que ten feito o nacionalismo galego en Galicia. E a unidade significa precisamente sermos capaces de que, habendo persoas diferentes, con ideoloxías diferentes, con entendementos diferentes e con análisis diferentes, son baixo o epígrafe de que lles interesa o país igual que a nós, aí está, como decíamos galeguistas históricos, a nosa man de irmán. E esas son as unidades que acaban con Altre, que é unha realidade política da unidade do povo galego propiciada polo nacionalismo galego, non como autor único, ni siquiera exclusivo, por suposto. O mérito corresponde ao conxunto da sociedade galega e a todo o ronsel de asociacións e entidades que tiveron a valentía de, con nós e nós con eles, opoñerse a un proxecto. Somos un proxecto unitario. Non me vades a perdonar que se o bo de Xusto Garamendi tuvo que utilizar 1000 páxinas para explicarnos o paso da provincia á nación, a non nos cheguen 5 tuís para entender que agora hai que pasar da nación á provincia. Cóstanos entenderlo, non? E, por lo tanto, me parece lógico que sigamos un camiño que consiga que Galiza teña unha maior presencia propia
no concerto da política estatal. Entre outras cousas, porque esa é a mellor arma ou unha das armas importantísimas para parar esta ola fascista que nos ten encima. Mesmo incluso dende perspectivas non xa ideolóxicas, nin siquiera organizativas, sino matemáticas. Botemos as contas e a única posibilidade real de que Galiza faga electoralmente unha contribución contundente a aportar diputados e diputadas, senadores e senadoras que impidan a chegada do fascismo ramplante pasa polo apoio e pola unidade nunha organización política propia que vai estar en Madrid sempre a defensa dos intereses de Galiza sin traicionar nunca os intereses das maiorías sociais do conxunto do Estado. Alguén me pode decir algunha vez, e xa son moitos anos de experiencia, algunha vez na que os votos do nacionalismo galego se deviran para parar algunha medida progresista? Unha sola vez? Ninguna. E moitas veces non fixo falta negociar con nós. Votamos a favor e punto. Non damos a tabarra con ese tipo de cousas. Esta é un pouco, penso eu, a realidade política que se traslada e que se podería conectar na Galiza contemporánea na labor política do nacionalismo co que foxe con capacidade literaria, conhecimento histórico e rigor intelectual nos ten dito. Creo que lo di en alguna parte do libro, pero a mí tamén me gustaría decir, dentro desa labor de realismo ético, sería bo que fixéramos un exercicio de autoestima, de sermos capaces de decirnos a nos mesmos: non somos tan malos, nós tamén o sabemos facer, e que mirando para adiante teñamos claro que temos aí diante dos ollos, para aqueles que lle vayan a marcha, que considere que os actos revolucionarios aínda son posibles, temos aí diante dos ollos ao acto de transformación revolucionaria máis grande que se pode facer no país, en todo o periplo histórico que conta Foxo e no periplo histórico que protagonizamos os que viñemos despois, que conseguimos que nas próximas eleccións Galicia por primeira vez teña unha presidenta nacionalista. Se o facemos, estará máis que de sobra entendido o que foxe nos presidentes. Muchas gracias. Bueno, pues queremos 15 minutos entón para se tener alguna pregunta para o autor, por suposto, o resto dos Empezando polo que está a miña derecha. Podemos preguntar, e además pensando na cousa, como despois non chega, bueno, primeiro, sabedes que Quintana está fascinado na oferta que está en forma intelectual que está en forma. Como seguramente hai persoas que adquiriron o libro e logo queren que o asine e tal, vamos a facer unha pausa porque non vai dar tempo e todas estas cousas. É mellor que se pregunten e que pagamos un pequeno coloquio. As persoas que son habituais nas actividades da Alexandre Bóveda, se teñen o libro, que se vayan comer para a casa, e eu volvo dentro de 12 días aquí a Coruña, que así que o lean, volven a pasar nunha destas actividades da Alexandre Bóveda, deixan o libro co seu nome e eu vou aquí e lles asino o libro e además despois da dedicatoria que vai recoller unha hora aí á festa para a amiga de mi amigo, non? Entonces é moito mellor un coloquio ahora e que falen ustedes e non perder o tempo ahora noutras cosas. Así que ahora
quería preguntar por que lle adicas a Camilo Nogueira ao libro. Hai un capítulo inteiro aí dedicado a Camilo Nogueira e como vou explicar? Eu nunca fui un militante da esquerda galega e é máis, teño odiado moito entre outras cousas de esquerda galega, a actitud da esquerda galega cando se fundou o BNG. Eu recordo que se falou con Camilo para incorporarlo a aquela asamblea de obrigatoria, formar parte do novo proxecto político. Non aceptou naquele momento, incluso cando saleu aquele libro de conversas de Suso de Toro, Camilo Nogueira e outros votos, sofrí muitísimo con aquele libro, porque decía cousas que a mí me facían dar, non as quería aceptar. Logo, xa pude coñecer a Camilo Nogueira dentro do Museo Nacional moitos anos, e incluso coincidiría que estaba diante de min e todo eso, e empecé a ter moito cariño, moito respeto e tamén empecé a entender por que ele, no ano 77, 78, despois das primeiras eleccións do 15 de xunio do 77, empeza a ter outra estrategia política para o nacionalismo. E entón, eu que nunca militei nesa outra estrategia, e que tardei seguramente 30 anos ou casi 40 anos en entenderla, eu nun exercicio de honestidade política tiña que poñelo por escrito. E antes, foi morreu antes, pero antes de que Camilo, que xa ten tamén os seus perto de 90 anos, pois se marchaba sin saber. De feito, antes de publicarse o libro, xa cando saíu o artigo, pois xa o tuvo nas súas maus, xa o leu, e eu tamén quedei coa conciencia tranquila de que eu nunca estuve con Camilo Nogueira, de que eu nunca apoiei a Camilo Nogueira en todos aqueles anos, pero tal vez, digo no libro, tal vez Camilo Nogueira, neses anos, Camilo Nogueira era tan nacionalista como os que seguiron mantendo a outra posición política. E a outra posición política era unha posición honesta na que eu militaba. Era unha posición honesta co país, de coherencia con todo o legado histórico de Castelao e do galeguismo histórico. Pero a de Camilo non se pode dicir que non fora unha postura tamén comprometida co país e co nacionalismo e co legado. Simplemente que ele pensou que con 20 e pico mil votos no país, bueno, pois que o millor, con un 2 e pico por cento de apoio electoral, o millor había que ter outro realismo político e había que intentar construir o país co nacionalismo galego desde dentro das institucións, desde o primeiro momento que tuveramos a oportunidade de estar ali. Isto, naturalmente, é obxecto de debate, de discrepancia, e nunca nos vamos a poñer de acordo se ele estaba máis acertado ou menos. E logo, no que non vou entrar, é xa en cuestións de carácter personal, de que se naquele momento se fixo algo que non gustou. Falamos de posicións políticas. E, polo tanto, eu necesitaba recoñecerlle a Camilo Nogueira que, sin estar de acordo con ele en todos aqueles anos e sin estar na súa militancia, 30 anos despois eu recoñecía que o mellor estuvo máis acertado que outra parte do nacionalismo na que eu militei sempre. Pero isto non quer decir que moita xente hoxe siga pensando que o equivocado era Camilo. E o remato tamén dicindo unha cousa. Camilo Nogueira conseguiu, pese a non ser un militante que viña da Asamblea de Obrigatorio, ser unha persoa que todo o mundo acabou querendo os brazos abertos nesta organización e que nos últimos anos gañouse o respeto e o cariño de todo o mundo dentro desta organización. Iso tamén non é. Bueno, parabéns, Foxo, pola... Bueno, porque realmente creo que é unha chega importantísima, non? Decía antes Anxo Quintana, creo que tiña razón, non? Que esa pluralidade, non? Dentro da unidade, bueno, que transmites, incluso cos nomes en negriñas, non? Que eu creo que é un exercicio de generosidade que é moi inteligente. Sobre todo, non é generoso, é inteligente. É dicir, eu creo que o que non nos catamos moitas veces é que a generosidade, ademais, é inteligente, non? É integrar, é inteligente. E, bueno, pois eu creo que o fío de, decir, como decía tamén
antes Quino, isto é o epílogo, o presente, e agora é o futuro, non? O futuro de como di Xavier Campos, non? No seu lineal, gobernar, non? E gobernar nunha circunstancia, pois, o mellor mellorada respecto do 2005. Entón, aí nos encontramos tamén cunha situación, non? Que desa pluralidade, esa transversalidade, non? Esa seducción é un proceso moi importante, non? Pero vivimos tempos de polarización a nivel Europa, a nivel Estado e tal, non? Sin embargo, tamén vemos que donde hai unha conexión co nacional, unha conexión co país, non? Bueno, pois, por exemplo, Vox non aproveita os votos de determinados sectores agrarios, pesqueiros, etc. Como ves ti, non, esta pluralidade, esta transversalidade construindo o novo goberno, pero neste contexto non tan convulso a nivel europeo, a nivel Estado, non, onde realmente Galicia eu creo que ten, gracias a ter o soberanismo, un arma importante, pero onde nos vamos a encontrar tamén con este escenario, non, de polarización, non, e de radicalización de algunhas posicións que ao mellor, de alguma maneira a priori, pois poden introducir algún elemento, non digo negativo, pero sí de certa inquedanza nesto, non? E ao mesmo tempo, como ves precisamente como esa situación de unidade pode arrancar sectores productivos, ambientalismo, etc. Moitos sectores diferentes do país. Eu agradezo moito a pregunta que nos facas a mí, pero realmente eu tendo aquí a gustar, eu me quiero que fazer. A ver, por favor. Para ti, eu xa contestei a unha que non era fácil, así que agora contestaste. Pero é o próximo, é o último capítulo que che falta por escribir, Fos, quero dicir, este é o seguinte capítulo. Que dedico a Francisco Carvalho, creo que é o último. Bueno, primeiro, eu non creo que haxa polarización. O que hai é un avance espectacular e criminal do fascismo. Sí, sí. Os outros se defenden, continuamos a fazer. Porque creo que non debemos trasladar a idea de que aquí será unha loita entre dous iguais e de que gana. Non. Aquí o que hai é un proceso con todas as súas regras democrático de elección dunhos representantes e outros proxectos políticos de outras formas políticas que non é que discrepen, sino que deslegitiman ou intentan deslegitimar o adversario. Pero con eso tamén aquí en Galicia nos queren de dar leccións antes que nadie, malditas as leccións, pero xa se viu. O problema non é un problema de discrepancia, bendita discrepancia. O problema é de deslegitimación. Tú non podes gobernar porque a ti non te corresponde gobernar, porque isto do goberno é para min e está feito para min. En que quedamos? Non o deixamos claro na reforma política. Vemos alguna vez que cando gobernades un poquito ali, sin movernos moito, pero depois xa estamos nós para decidir as cousas. Esa é a traslación política que todos os días faz. Por iso tamén é tan necesario que a alternativa que sexamos capaces, que somos capaces e que se construiu en Galicia e que ten que seguir funcionando, sexa capaz de trasladar a realidade de por que a nosa existencia e facerlo ademais con condición propia. Vamos a ver, para que quede claro. Nos non é que esteamos en contra ou a favor, arriba ou para baixo de determinadas unidades. Nos o que pasa é que aprendimos do noso nacemento e nos dimos conta de que a análisis correcta da situación a que tes que enfrentarte é o primeiro paso para non equivocarte despois no que tes que facer. É como o médico que intenta diagnosticar un catarro cos ollos pechados e doído. Vais equivocar. Que os análises hai que facerlos correctamente.
E cal é o noso problema como país? Non é que lo inventemos nós. O problema que nós temos como país é que vou facer unha afirmación e despois me explico. Ainda que exista un goberno progresista, pero del máis progresista que poda haber en España, o que vos podades imaginar, e bueno, esto xa de la relexe, nin ese pode meterlle man e solucionar os problemas estruturais do noso país. Pero non porque non queira, porque non pode. Por unha razón. Porque nós temos unhas condicións estruturais incompatibles cas do conxunto do Estado. Somos o 5% da poboación. Non chegamos ao 5% do Produto Interior Bruto de todo o Estado. A nosa estrutura productiva, hoxe tremendamente mermada, pero ainda existente, é contradictoria ca estrutura productiva do resto do Estado. As nosas fontes de comunicación para ao traslado das nosas mercadorías non teñen nada que ver, nin coinciden para nada cas prioridades dos traslados de mercadorías que se podan planificar para o conxunto do Estado. Se nós queremos facer un proceso de financiación das nosas entidades locais, todo o que se poda facer a nivel de Estado, por moi progresista que sea, vai ser contradictorio e antagónico cas necesidades do noso país. Esa é a realidade, e por eso nos decimos que, por solto, penserable, que é mellor que teñamos nos representación política propia a perspectiva de podernos autogobernar dentro do noso propio país. Pero o problema de Galicia non é hacer como se reconstruye las fuerzas a la izquierda de la contraizquierda del PSOE. É que non, temos outros problemas que atender. Temos outros problemas que atender bastante máis importantes e bastante máis importantes para a xente, non para nós. Non para nós. E ademais, se queren ser sinceiros consigo mismo, un proxecto político que para definirse ten que facerlo en relación con outro proxecto político é que non é proxecto político. Se eu para decir o que son teño que decir que estou máis a la izquierda que este, é que eu non sei o que son, sei o que é este, e digo que non estou con este. Nos entendemos, e cando non hai proxecto político, pois, que rayo nos vamos a unir? A que temos que fortalecer o noso proxecto. E a acción política máis importante en Galicia é, tense dito en máis unha ocasión, antes non estou entendido, é sermos capaces de convertir en compromiso político o que é a adhesión sentimental a Galicia que ten tanta xente. E por iso se botou abaixo o arte. Ou por qué? Porque somos moi radicales e somos... Non, senón porque cometer unha equivocación de tocar e fibra sensible a xente e tamén houve xente que explicamos que isto é por isto, por isto, por isto. Temos que opoñernos. E conseguimos unidade, e conseguimos ampliar todo o espectro social que reclama e que é capaz de moverse polo cambio. Esa sí que é a unidade. Eso sí que é colocar xente nun dique contra o fascismo. Non que era altri. Son produtos dos que se emborrachan a Cuba Libre ali no palco do Bernabéu. Esa política económica que quedou do franquismo, de que é capaz de facer proxectos como ese, ainda que se ven por diante del país, elles igual, exactamente igual. Pero nós paramos eso. Nós, de todos os galegos catalanas que cos que fomos hasta conseguir a victoria de Tendas, hasta somos unha ganadas. Porque normalmente estas cosas en toda Europa pasan en todos os sitios, pero se perden. E aquí a ganamos, joder. Pois, non temos peito, non? E digamos, pois agora o que nos queda, efectivamente, é conseguirmos o que realmente é importante, conseguir que esta mermada, activa, autonomía da que disfrutamos, mentre disfrutemos, pois utilizamos os seus escasos recursos económicos e os seus escasos ámbitos competenciais para generar benestar para os ciudadanos, para a maioría social
este país, que foi para o que se creou o nacionalismo, o que crearon eles e o que se intentou seguir despois. Entón, estou para unha breve para logo de eso temos o xo axinar aos non habituais, se eu digo un pequeno, e non acabamos. Acabamos solamente. Saben que todos estes artigos, agás o que está dedicado a Francisco Carvalho, publicaronse en un diario. É un bombardeo, a monta xente cada 15 días, o boleto non se manda o outro, e eu o boleto non ten tempo a bombardear, pero eu teño máis tempo, e todo un bombardeo. Bueno, cando José Luis Gómez despois publicou unha especie de crónica deste libro que ilustrou unha máquina de coser. É a mellor metáfora que se pode poñer para expresar o contido deste libro, que é unha máquina de coser. Unha máquina de coser para coser país, para coser país. E necesitamos coser país. Moito esforzo e, de verdade, moi agradecido a todos e todos por estar esta tarde aquí acompañándonos nunha presentación dun libriño dun Balbino de Occidente. Moitas gracias.